Benvidos ao debate. Hoxe mergullábamonos na natureza da visión espiritual, partindo dos comentarios da reputada biblista francesa Marie-Noëlle Tabuth sobre varios textos clave das Escrituras. O material, a ver, confronta dúas ideas moi poderosas sobre como se acada a verdadeira percepción. E isto lévanos á pregunta central do noso diálogo. A percepción espiritual auténtica é, fundamentalmente, un don rupturista e directo da graza divina que a miúdo opera fora das normas establecidas ou adquírese e verifícase a través da adhesión á lei e á tradición relixiosa como un marco indispensable. Eu defenderei que a visión xenuína é unha irrupción da graza, un agasallo que Deus concede a miúdo aos que están fora das estructuras de poder e coñecemento, desafiando as nosas certezas máis arraigadas. Eu argumentarei que, aínda que a graza é a fonte de todo, a lei e a tradición non son obstáculos, senón o mapa divinamente provisto, o camiño necesario, digamos, para discernir a acción de Deus e evitar caer no autoengano ou na anarquía espiritual. Pois a miña postura arranca dun principio que estes textos ilustran de forma dramática. Os criterios de Deus son unha subversión deliberada dos sistemas de valores humanos. O caso da elección de David no primeiro libro de Samuel é o paradigma, non? O profeta Samuel, a máxima autoridade relixiosa, chega para unxir o futuro rei. A súa primeira intuición, baseada en toda a lógica humana e tradicional, a primoxenitura, a forza, a aparencia, pois recae sobre Eliab. E é aquí donde Deus intervén para correxir non só a Samuel, senón todo o noso sistema de xuízo. Os homes miran a aparencia, mais o Señor mira o corazón. Esta frase non é unha simple observación. A elección divina non mellora os nosos criterios, invalídaos. Recae sobre David, o máis novo, o pastor, o que estaba tan fora de consideración que nin sequera o chamaran á ceremonia. Vemos este mesmo patrón no Evanxello de Xoán. A fe do cego de nacemento non nace dunha catequese, nace dunha experiencia simple, física e innegable. Unha cosa sei, que eu era cego e agora vexo. A súa sinxileza é precisamente o que lle permite ver, mentras os fariseos, os expertos, están tan atrapados nas súas certezas sobre o sábado que, quero diciro, a súa erudición convértese na súa propia cegueira. Sí, entendo perfectamente esa liña, pero eu veño a isto dende unha perspectiva que, non nega o sorprendente da acción divina, senón que afirma a necesidade dun discernimento ordenado. A miña posición é que a lei e a tradición non son barreiras para a fe, senón as súas salvaguardas. Son, por así decilo, o dique que protexe a comunidade do caos. Os fariseos no Evanxello de Xoán non son simplemente personaxes teimudos, enfróntanse a un dilema teolóxico real, profundo, un problema que a súa tradición lles exixe tomar en serio. A súa pregunta é completamente lexítima. Como un home pecador pode realizar sinais parecidos? Están a aplicar un principio fundamental do discernimento. Aquí teñen unha obra que parece boa, a curación, pero que se realiza violando un mandamento sagrado, o sábado. Isto crea unha contradición lóxica e teolóxica que non poden ignorar, non é cegueira, é prudencia teolóxica. E do mesmo xeito, a elección de David, por moi sorprendente que sexa, non ocorre nun baleiro carismático. Non, claro. Deus non se lle aparece a David nun soño privado. A revelación canalízase a través da figura de autoridade establecida, o profeta Samuel. E a elección formalízase mediante un rito tradicional e público, a unción, que o lexitima no medio dos seus irmáns. A acción de Deus, por radical que sella, confírmase e intégrase dentro das estructuras da alianza. Non as anula, senón que as utiliza. Sí, pero a túa defensa desa prudencia teolóxica dos fariseos ignora o punto central da crítica de Tabuth. A frase «os homes miran a aparencia» non se refere só ao físico de Eliab, reférese a calquera criterio externo, incluída unha adhesión ríxida e literal á lei que ignora o espírito. A obsesión dos fariseos co sábado é o exemplo perfecto de centrarse na aparencia da piedade mentres é cego a obra de Deus. O cego, precisamente por non ter esas ideas todas feitas, é o único que pode ver a verdade. O seu testemunho, é un desafío a todo o sistema. A súa experiencia persoal ten máis peso para el que toda a autoridade do Sanedrín. Cando Tabuth destaca que a peor cegueira é a do corazón pechado nas súas certezas, está a diagnosticar a súa enfermedade. A súa sabedoría converteuse en arrogancia.
Aínda que entendo a túa liña de argumentación, creo que reduces a lei a unha mera apariencia, cando para Israel era moito máis. A lei non era un conxunto de regras arbitrarias, era o camiño que Deus mesmo lles dera. O Salmo 23, que Tabut tamén comenta, di que o Señor como bo pastor condúceme polo xusto camiño. E eses camiños entendíanse como a súa lei, os seus mandatos. Son o sendeiro seguro. O dilema dos fariseos non é sobre apariencias, senón sobre a coherencia do propio Deus. Se Xesús de Deus, por que actúa en contra do camiño que Deus estableceu? A súa lóxica non é defectuosa, aínda que a súa conclusión final o seña. A traxedia non é que tivesen leis, senón a súa incapacidade para ver que Xesús non estaba a abolir a lei, senón, como di a propia Tabut, a cumprila, a darlle toda a súa dimensión. Exacto, pero esa incapacidade para interpretar, esa inflexibilidade, de onde provén? Provén de priorizar a autoridade da estructura por riba da evidencia dunha experiencia persoal. Mira o punto de inflexión da historia do cego. Despois de defender a súa experiencia contra toda a presión, o texto di: e eles o botaron fora. É expulsado da sinagoga. É precisamente nese momento de ruptura, de rexeitamento, cando Xesús o atopa e o leva a unha fe máis profunda. Isto suxera un patrón claro. Ás veces a fe auténtica exixe unha ruptura coas estructuras religiosas que se volveron rígidas. A carta aos Efesios reforza con unha chamada que, aínda que sexa comunitaria, resoa con a urxencia individual. Esperta, ti que durmes, e o Cristo te iluminará. É unha chamada a saír das actividades das tebras, que ben poderían ser as certezas escuras dos fariseos para entrar nunha luz persoal. Non me convence de todo esa liña de razonamiento, porque illa o momento da ruptura e esquece o que ven despois. A viaxe do cego non remata nun individualismo heroico, non. Despois de ser expulsado, non permanece só. É atopado por Xesús e, ao confesar a súa fe, intégrase inmediatamente nunha nova comunidade. A súa experiencia individual lévalo a unha nova pertenza comunitaria. O mismo corre co bautismo ao que alude Efesios. Como señala Tabut, ese cantigo formaba parte dunha ceremonia pública comunitaria. E volvendo a David, o punto é crucial. É unxido para ser rei sobre un pobo. A súa elección non é para o seu propio engrandecemento, senón para un servizo. Tabut subliño: o rei de Israel é o elexido de Deus para o servicio do pobo. A revelación persoal, en todos estes casos, ten unha finalidade comunitaria. Busca ser validada e integrada. Recoñezo esa dimensión comunitaria, pero segues a minimizar a natureza subversiva do evento inicial. A unción no medio dos irmãos non anula o feito de que o criterio divino acababa de dinamitar o criterio humano, incluído o do profeta. É un acto que corrixe a tradición, non un que simplemente a confirma. O mesmo sucede co cego. O feito de que se integre nunha nova comunidade non cambia que a súa visión inicial e a súa valentía ocorreron en contra da autoridade religiosa estableceda. A súa fe persoal foi a porta de entrada. A estrutura existente, intentou esmagar a súa experiencia, dicéndolle con desprezo: e ti fainos a lección a nós. Isto demostra o perigo. A estrutura pode converterse activamente nun obstáculo. Ese é un argumento convincente, sí, pero consideraches isto. A propia división interna entre os fariseos demostra que a tradición non é un bloque monolítico. O texto de Xoán é moi preciso. Así pois, estaban divididos. Algúns deles estaban abertos, cuestionando. Como un home pecador, poder realizar sinais parecidos. A tradición non os cegaba a todos por igual, dáballes un marco para debater. O problema non é un marco, é o corazón que o aplica. E mira Samuel. Unha vez que Deus o corrixe, non se rebela, acepta inmediatamente. A súa autoridade non se basa na súa propia sabedoría, senón na súa obediencia. A estrutura, cando funciona correctamente, é o vehículo da revelación aínda que sexa inesperada. Proporciona orde, memoria, legitimidade. Sen un marco, como distinguimos a voz de Deus do eco dos nosos propios desexos? Distingues a voz de Deus polos seus frutos, como di a carta aos Efesios: bondade, xustiza e verdade. A curación do cego era un fruto evidente, era a realidade palpable que a estructura, coa súa lei, non podía nin explicar nin aceptar. O teu argumento sobre Samuel é interesante, pero ele é a excepción. El escoitou a Deus. Os fariseos, na súa maioría, escoitaban só a súa propia tradición. Cren que xa posúen a Deus dentro das súas definicións. E ese é o perigo de calquera estructura relixiosa.
A presunción de que o mapa é o territorio. O cego non tiña mapa, pero atopou o territorio. Os fariseos tiñan un mapa perfecto, pero estaban completamente perdidos. Pero sin mapa, como sabes que non estás a dar voltas en círculo? A experiencia persoal é poderosa, sí, pero tamén pode ser enganosa. A comunidade e a tradición ofrecen un punto de contraste, unha sabidoría acumulada. A traxedia dos fariseos non foi ter un mapa, senón crer que xa estaba completamente debuxado, que non había novos territorios. O problema non é a existencia da tradición, senón a morte da tradición viva, a que está aberta a ser sorprendida por Deus. A graza non opera no baleiro, senón que enxerta a novidade na historia. O teu modelo paréceme que leva a un individualismo espiritual, onde a única autoridade é o sentimento persoal. A ver, ese é un camiño perigoso. Ben, para resumir un pouco, a miña posición é que estes textos nos urcen a manter unha sospeita xa cara ás estructuras e leis humanas, que teñen unha tendencia inherente a volverse rígidas. A elección de David e a curación do cego de nacemento son testemunhos de que Deus actúa de maneiras inesperadas, favorecendo aos humildes de corazón que non están encerrados nas súas propias certezas. A verdadeira visión espiritual requiere a disponibilidade para que as nosas ideas todas feitas sellan derrubadas. É unha chamada á humildade. Sí, e pola miña banda, sosteño que a acción soberana de Deus non opera a marche da historia e da comunidade que el mesmo formou. A tradición e a lei, exemplificadas no rito da unción de David e no lexítimo, aínda que mal resolto, dilema dos fariseos, son o contexto necesario para o discernimento. Os textos non propoñen un rexeitamento da lei, senón unha comprensión máis profunda da mesma. A fe, aínda que poida comezar cun encontro persoal e abrumador, atopa a súa madureza na comunidade. A experiencia individual debe ser probada e integrada, non absolutizada. Esta tensión entre a revelación persoal, que a miúdo é salvaxe e desestabilizadora, e a tradición comunitaria, que busca preservar e ordinar, é sen dúbida un dos motores da historia espiritual. Exacto. E o material tonadis vamos hoxe, pois, non ofrece unha solución fácil, nin unha fórmula sinxela. Polo contra, convídanos a explorar como interactúan estes dous polos esenciais da fe, deixando moitas cuestións abertas a nosa propia reflexión.